Bo día a todas e a todos. Vamos, disculpade o retraso, vamos esperar un par de minutiños que falta unha compañeira do Partido Popular. En canto chegue, comenzamos a sesión. Gracias. Bueno, bo día a todas e a todos. Benvidos a este auditorio municipal, benvidos a este pleno extraordinario. Darlle a benvida tamén ás persoas que nos siguen dende as súas casas. Este pleno extraordinario ten 2 puntos na orden do día e corresponde no primeiro punto ratificación da urxencia da convocatoria. Polo tanto, se a todos os compañeiros lle parece, pasamos a votación da urxencia desta convocatoria. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Nada. O segundo punto da orde de día, que é a elección e toma da posesión da alcaldía. Neste punto voulle pasar a palabra á secretaria municipal, que explicará como vai o procedemento. Moi bo día. Vou a dar explicación ao procedimento para efectuar a elección da persoa que vai ocupar a alcaldía municipal. Trátase dun procedimento extraordinario reglado pola Lei Orgánica de Réximen Electoral Xeral. Polo tanto, vou explicar cales son os pasos que temos que cumplir. En primeiro lugar, quen son as persoas que poden aspirar ou ser candidatas á alcaldía. O establece o artigo 196, que vou a ler literalmente. Poden ser candidatos todos os concelleiros que encabecen as súas correspondentes listas. Se algún deles obtén a maioría absoluta dos votos dos concelleiros, é proclamado electo.
Se ningún deles obtén dita maioría, é proclamado alcalde o concelleiro que encabece a lista que obtivese maior número de votos populares no correspondente municipio. En caso de empate, resolverase por sorteo. De acordo co artigo que acabo de ler, poden ser persoas candidatas á alcaldía todas aquelas que encabezaran as listas electorais que concurriron ás eleccións municipais do ano 2019 e que teñen representación neste pleno municipal. Polo tanto, lles corresponde a candidatura polo Partido Popular a Santiago Rodríguez Dávila, polo Partido Socialista de Galicia PSOE a Verónica Tourón Domínguez e por Movemento Salceda, como sabedes, a lista electoral foi encabezada por María Dolores Castiñeira Alén, que na sesión extraordinaria de pleno de onte deu conta da súa renuncia á alcaldía. Polo tanto, para este suposto, o artigo 198 da Lei de Réximen Electoral nos indica que lle corresponde a candidatura a persoa que foi como número 2 da lista, que é Alejandro Rodríguez Canosa. Por suposto, a candidatura á alcaldía é voluntaria por parte destas persoas, teñen a posibilidade de manter a súa candidatura ou de retirar a mesma, se o consideran convinte. Polo tanto, vaiselle conceder un turno de palabra a cada unha das persoas candidatas para que podan manifestar se efectivamente manteñen a súa candidatura ou non, e imos respetar a orde de intervencións que establece o Regulamento Orgánico Municipal. Polo tanto, en primeiro lugar, lle corresponde manifestar se mantén a súa candidatura ao representante do Partido Popular, o señor Rodríguez Dávila. Bos días veciños e veciñas, bos días compañeros da Corporación Municipal. En primeiro lugar, quero manifestar como grupo maioritario desta Corporación Municipal pois o noso rechazo á hora de convocar este pleno, o día, sen ter en conta pois poder conciliar a vida laboral, profesional e tamén de maternidade. No día de hoxe, un compañeiro e unha compañeira non poden estar con nós, un por problemas laborales que está lonxe de Saceda de Caselas, e outra porque acaba de ser nai e ten o seu recén nacido na unidade de prematuros. Por lo tanto, aqueles que alardean da conciliación non teñen a ben escoitar o grupo maioritario da corporación para consensuar nin o día nin a hora do pleno. Este pleno e esta hora, día e hora, foi imposta polo Goberno municipal. Dito isto, aproveito tamén para pedir desculpas polo retraso dunha compañeira que ven do posto de traballo dende Pontevedra a propósito a este pleno e retrasouse pois uns minutos. Como poden comprender vostedes, no día de hoxe non vamos a presentar candidatura, dado que non temos os votos suficientes para acadar a maioría suficiente do pleno, e, por lo tanto, unha vez máis, sendo coherentes na nosa actitude, pois, e dado que hai un acordo previo de maioría absoluta do pleno por dous partidos políticos con representación nesta corporación municipal, pois decidimos, o Grupo Popular, non presentar no día de hoxe a nosa candidatura á alcaldía. Ben, esta é a nosa postura e espero e confío que logo poida ter outro turno de palabra para dirixirme a todos vostedes. Gracias. E o turno a continuación do señor Rodríguez Canosa. Hola, bo día a todos e a todas as persoas que estáis aquí presentes. Neste pleno con público despois, a verdade é que bastante tempo por mor da COVID. Quero dar tamén un saúdo a toda a veciñanza que nos está seguindo polas redes e pola emisión en directo deste pleno. Como voceiro de Movemento Salceda, creo que é clara, e a nosa postura é clara, pero se non é claro que non vamos a presentar a candidatura á alcaldía, porque, como ven, pasou onte, a nosa compañeira Loli Castiñeira renunciou ao posto de alcaldía, tal e como cumprimos, como acordamos no pacto de goberno de fai 2 anos. Xusto fai 2 anos, a esta mesma hora, Loli Castiñeira convertíase na primeira alcaldesa de Salceda de Caselas e hoxe, xusto 2 anos despois, damos o relevo que xa comezou onte a compañeira do Partido Socialista, Verónica Tourón. Dende o Movemento Salceda vamos a continuar cumprindo co pacto de goberno, o pacto de goberno que asinamos con nosos socios do PSDG-PSOE, e eu creo que, quedou claro durante estes 2 anos a seriedade a hora de cumprir este pacto. Cando moitas veces se decide que non íbamos a cumprir e que non, pois sí. Porque eu creo que podemos estar orgullosos do traballo feito durante estes 2 anos, da seriedade de todo o equipo e, sobre todo, encabezados pola nosa compañeira Loli Castiñeira.
creo que o que vai lembrar a xente destes 2 anos foi un bo traballo de xestión, un traballo de responsabilidade, un traballo de seriedade cara á veciñanza e dende o Grupo Municipal de Movemento Salceda, pois, evidentemente, nestes 2 anos que comezan hoxe, seguiremos traballando para que isto continúe sendo así, porque, sobre todo, continuaremos traballando para mellorar a vida para a nosa veciñanza. Por lo tanto, nada máis, repito, o Movemento Salceda non presenta candidatura e esperemos que estes 2 anos sigan sendo tan bons, polo menos, como os anteriores. É o turno da señora Tourón Domínguez. Pola parte do PSDG-PSOE, na miña persoa, Verónica Tourón, eu presento a miña candidatura fruto dun acordo de goberno de 2 forzas políticas entre Movemento Salceda e PSDG-PSOE. Como dixen xa naquel momento de fai 2 anos, isto é un escenario de total normalidade democrática, un acordo de goberno feito entre 2 forzas políticas e aquí estamos hoxe para darlle continuidade a ese acordo. Por lo tanto, presento a miña candidatura á alcaldía. A continuación vou explicar o sistema de votación. Como regla xeral, os acordos plenarios adóptanse por votación ordinaria, tamén coñecida como a man alzada. Se ven para estes supostos, como é a elección de cargos, permítese que se utilice a votación secreta, para o cal sería necesario que así o votara a favor a maioría absoluta da corporación. Tradicionalmente, no Concello de Salceda de Castela, sempre as alcaldías son elexidas mediante votación ordinaria, polo tanto, ese é o sistema que se vai a empregar. Simplemente solicitaránse os votos a favor da única candidatura presentada e necesitará a maioría absoluta para poder ser proclamada electa. Por lo tanto, votos a favor da candidata Verónica Tourón Domínguez. Obtén a maioría absoluta de 7 votos e, por lo tanto, lle corresponde tomar posesión como alcaldesa a Verónica Tourón Domínguez. Non, se obtén a maioría absoluta de votos é proclamada alcaldesa. Votos a favor. Pois votos en contra da candidatura. A lei únicamente recolle que ten que ter maioría absoluta de votos a favor e obtivo 7 votos a favor, que é a maioría absoluta, polo tanto, cando quera pode tomar posesión do cargo. Eu, Verónica Tourón Domínguez, prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente coas obrigas do cargo de alcaldesa presidenta do Concello de Salceda con lealdade ao Rei, cumprindo e facendo cumprir a Constitución como norma fundamental do Estado. Concelleiras, concelleiros, veciñas, veciños, saudar tamén a Alberto Valera, presidente da FEGAN, David Regades, delegado da Zona Franca de Vigo, Gonzalo Caballero, portavoz socialista no Parlamento de Galicia, parlamentarias e parlamentarios autonómicos e provinciais que nos acompañan hoxe aquí,
alcaldes, alcaldesas e tenentes de alcalde e alcaldesas do Baixo Miño e do Condado, amigas e amigos. Benvidas e grazas por querer acompañarnos hoxe, tanto nesta sala como a través da retransmisión que estamos facendo en directo. En primeiro lugar, dicir que me houvese gustado celebrar este pleno de toma de posesión como se viña facendo ata agora, con acceso ilimitado, para que todas as persoas que quixeran acudir puidesen estar hoxe neste auditorio, pero as circunstancias, como ben sabedes, non o permiten. Fai 2 anos, cando tomábamos posesión neste mesmo auditorio, ningún de nós, pensaba que nos tocaría vivir a pandemia máis grande da historia. Unha pandemia que fixo que todas mudásemos a maneira de vivir, a maneira de relacionarnos. Unha pandemia que afectou a todos os eidos, que levou a que moitas empresas e comercios pecharan, uns de xeito temporal, outros permanentemente. Unha pandemia para que ningún de nós estaba preparada, que moitas veciñas e veciños padeceron en primeira persoa. Hoxe, quixen comenzar falando desta crise sanitaria por respeto ás vítimas que nos deixaron e que, desgraciadamente, a día de hoxe, aínda nos están deixando. Esta pandemia pasará e non debemos esquecer o sufrimento que estamos pasando. E digo isto porque esta crise ensinounos moitas cousas. Unha delas é que se pode traballar dende a política todos xuntas e xuntos, sen diferencias. Fomos quen de xestionar esta situación desde a unión, sen cores políticas, e iso ten que servirnos para que os que formamos hoxe esta corporación sigamos traballando deste xeito, porque a política serve para moito máis que para a crispación e as liortas. Serve para mellorar a vida das persoas e nós estamos aquí para a veciñanza, por e para ela, para nada máis. Por iso, hoxe quero convidar non só ao resto do equipo, de quen non me cabe dúbida que así será, senón tamén ao grupo da oposición a ir por este mesmo camiño, a camiñar xuntas e xuntos, porque o diálogo e o consenso ten que ser a normalidade, e así o pediu a veciñanza nas urnas o 26 de maio de fai 2 anos. Téndovos a miña man a dialogar, para consensuar, para que nos respetemos unhas forzas políticas ás outras, dentro dos límites que marca a democracia e a boa convivencia, para que antepoñamos sempre os intereses de Salceda por diante de calquera estrategia política. Que sexamos un exemplo para a veciñanza, que se sinta orgullosa da representación que teñen. Aquí, neste momento, o que está sucedendo é un exemplo de normalidade democrática, de compromiso, de rigor, e quero trasladarlle ao pobo de Salceda unha mensaxe de unidade e respeto. Este equipo seguirá traballando durante os próximos 2 anos unido, buscando solucións aos problemas da nosa xente, das persoas autónomas, do noso comercio, da nosa hostelería, dos nosos colectivos. Esa será a nosa liña de traballo. Salceda somos todas e todos, as que nacemos aquí, pero tamén esas persoas que escolleron Salceda para crear o seu proxecto de vida. O meu compromiso e o de todo este goberno, que dende hoxe encabezo, é o de seguir traballando a diario para que poidan vivir mellor, dándolle os servizos e as infraestructuras que merecen. Nesta liña xa levamos desenvoltos moitos proxectos, como saneamento, posta en valor de edificación municipais, mellora de estradas, creación de novos espazos e posta en marcha de novos servicios. Fomos quen de aprobar un regulamento de participación cidadá que fará que por primeira vez Salceda conte cun consello veciñal. Quedan moitos proxectos que desenvolver para darlle resposta á demanda das nosas persoas maiores, das nosas nenas e nenos, da xuventude, en definitiva, proxectos para darlle estabilidade ás e aos salcedenses nos que xa estamos traballando. A miña porta estará sempre aberta, como xa o estivo estes 2 anos. A participación será un eixo fundamental que rexerá a política deste goberno,
porque é por vós polo que estamos aquí. Para esa participación son fundamentais os colectivos sociais, culturais, veciñais, educativos, deportivos, todos e cada un deles, aos que quero agradecer o apoio que sempre nos brindan. Sen o traballo destes colectivos, a Salceda que hoxe coñecemos non sería posible. E esta Salceda que hoxe coñecemos tampouco sería posible sen a alcaldesa e os alcaldes que me precederon, aos cales quero agradecer o seu traballo. Gobernar non é fácil, pero estou segura que cada persoa que pasou polo cargo que agora ocupo dedicou o mellor de sí á nosa vila. Grazas a todos, pero permitídeme que especialmente mostre a miña gratitude á primeira alcaldesa de Salceda, a Loli Castiñeira. Estou convencida de que xuntas seguiremos a facer grandes cousas. Ao resto do equipo, Rubén, Lucía, Miguel, Gela, Alex, grazas, síntome orgullosa de que continuedes ao meu carón. E tamén grazas, por suposto, a Tere, porque fuches un pilar moi importante para este equipo. Grazas porque todas puxestes o mellor de vós para facer que este equipo funcione, para dar exemplo do que chamamos nova política, que, sen dúbida, non é outra cousa que chegar a acordos co único obxectivo de mellorar Salceda. Xuntas seguiremos facendo camiño. Vou ir rematando, pero permitídeme que me alargue un momentiño máis nos agradecementos, porque cando unha chega aquí non chega soa. O meu comenzo chega da man de Marina Cabaleiro e do actual alcalde de Tui, Enrique Cabaleiro, que viñeron a buscarme. A verdade, con algún impulsiño que me deron dous grandes amigos, David Sobral e Iván Vaqueiro. A eles, grazas polo impulsón, e a Marina, grazas por ensinarme que na política teñen cabida as ideas, o traballo, pero tamén o corazón. Grazas á familia socialista, por confiar en min dende o primeiro momento, a todas as persoas que formastes as diferentes candidaturas, as que traballaron con dedicación e firmeza dende calquera posición para que hoxe Salceda teña unha alcaldesa socialista. Ao presidente da nosa agrupación, Antonio da Quinta, é unha honra contar co teu apoio dende sempre. Gustaríame nomear a moitas e moitos, pero non quero esquecer a ninguén. Simplemente, grazas a todas por estar nos vos momentos, pero sobre todo por estar naqueles que non foron tan bons. Por último, grazas aos meus, as miñas amizades, soporte importante en todos os eidos, e o máis importante para min, a miña familia, a toda ela. Lembranza, en primeiro lugar, a miña tía e a miña avoa. Sen os valores cos que elas me criaron, hoxe eu non estaría aquí. Grazas con mayúsculas a meus irmáns que comparten as risas, pero tamén moitas veces os cabreos e os meus problemas, pero sempre están aí, ao meu lado, apoiándome. E, por suposto, ao centro da miña vida, Breo e Iria. A eles, eternamente agradecida, porque eles son os que verdadeiramente sofren a miña falta de tempo. E, por último, meu pai, quen me dixo moitas veces que a mellor herdanza que lle podo deixar a miña filla e a meu fillo é a honestidade e a honradez. E eu espero seguir cumprindo como ata agora, seguir sendo a mesma, traballar para facer Salceda o concello de todas e todos, a Salceda que todas e todos queremos. Estamos con Salceda. Gracias.
Moitas gracias e levantamos a sesión.